E imos comenzar con esas tres persoas. As tres persoas son, por esta orde, Francisco Javier González Angulo, Luis Couto e Isabel Vilalba Seivane. Comezamos por Francisco Javier González Angulo, que é biólogo veterinario, traballa en control leiteiro en Andalucía. Entón xa vos paso con el ata a seguinte intervención. Buenas tardes a todos. Me vais a disculpar, no voy a poder hablaros en gallego como me gustaría, pero bueno, hace mucho tiempo que no voy por allí y bueno, me invitaron a daros esta charla y encantado. Espero poder presentaros algunas cuestiones que a mí me preocupan desde aquí, desde mi trabajo y desde mi vida actual aquí en Andalucía. Y ante la situación que tenemos voy a tratar de esbozaros un poquito las repercusiones que tienen estas enfermedades y su relación con toda la situación medioambiental que estamos viviendo, ¿vale? Voy a tratar de ser lo más breve posible y dejar para el final, para el chat o el foro del final, pues todo lo que podamos abundar de algunas cosas que os puedan interesar más, ¿vale? Si os parece bien, voy a intentar compartir mi pantalla para ver si puedo haceros una pequeña presentación que sea más amena, lo que no sé si funciona. No sé si estáis, no sé si podéis ver mi pantalla sí. o no. Sí, sí. ¿Sí? Bueno, pues entonces empiezo y creo que así va a ser un poquito más ameno, ¿vale? Bueno, agradezco lo primero a los organizadores la gran oportunidad que me habéis dado y os pido de antemano, perdonéis mi falta de experiencia porque nunca me he visto en una como esta y voy a tratar de ser, pues eso, un poquito ameno y decir algo que sea mínimamente interesante, ¿vale? Bueno, este es el título que pactamos con sindicato y bueno, yo personalmente creo que es un tema interesante, difícil de definir, pero vamos adelante. Bueno, estamos en una situación en la que vemos todo detrás de rejas, todos nosotros, muchas cosas, muchos animales y bueno, yo siempre he pensado que cualquier situación, por adversa que sea, la podemos enfrentar como una oportunidad o un rendimiento, rendirnos para siempre y no avanzar. Yo creo que siempre, bueno, pues es siempre una oportunidad. Bien, hablando desde el punto de vista de la ganadería, dos términos muy claros: zoonosis es todas aquellas enfermedades que en el momento se transmiten de los animales al hombre, viceversa también, pero son menos comunes. Y pandemia, pues bueno, es un término común para aquellas enfermedades que alcanzan un grado de distribución mundial que afectan a más de un continente, ¿no? Estamos en una situación real ahora mismo de pandemia clarísima y bueno, pues es lo que tenemos. Bien, ¿qué pasa? Pues más o menos esto, habrá diversas opiniones de 2.000 enfermedades que afectan a las personas, infeccioso-parasitarias, aparte luego las de otro tipo, pues un 60% en el global son zoonosis, pero lo más preocupante es que de las enfermedades que llamamos emergentes, las que están apareciendo más a menudo en los últimos tiempos, este porcentaje llega a ser prácticamente de 3/4 partes. Es decir, hay una gran influencia entre las enfermedades que tienen los animales y que son transmisibles al hombre y causan en el hombre grandes problemas, ¿vale? Bien, el COVID ahora es muy famoso, pero no ha sido evidentemente la primera. Hay una muy bien datada que es un problema de transmisiones víricas a las personas, pero como pasó en África y eso, pues bueno, no tenía mucha importancia ni la gente se la dio, una de tantas que ha pasado en África, y hay otras muchas, entre ellas, pues desgraciadamente el virus del SIDA, el ébola más conocido, todas las gripes aviares. Los virus tienen una gran potencia ahora como agentes de enfermedad, y bueno, está ahí. Pero está en nuestras manos el decidir hasta dónde nos afectan o no nos dejan de afectar, ¿vale? Bien, bueno, un término global, ¿no? Todos conocemos el entorno ambiental y, bueno, ¿qué es la naturaleza? Pues la naturaleza es algo en lo que yo creo que todos podemos confiar, porque la naturaleza funciona. No era la pregunta que se planteaba al principio, la naturaleza funciona de verdad, ¿no? Y la naturaleza al género humano, ¿no? Nuestra visión antropocentrista, somos el centro del universo, o por lo menos somos los que valoramos las cosas, pues bueno, ¿qué nos da la naturaleza? Pues hay unos aportes evidentes, que es bueno, pues, la alimentación, el agua,
toda la biomasa que necesitamos para construcción, para calentarse, para todo tipo de materiales, los recursos genéticos y todo lo que nos ha dado tanto en plantas como en animales que hemos domesticado a lo largo de la civilización. ¿Vale? Pero luego, muy importante, la naturaleza nos da servicios en general, estos son definiciones clásicas, un poco de recuerdo, sin más. Básicamente una súper importante la polinización, pero una muy importante hasta este momento la regulación de la climatología, la mejora o la permisividad de poder disfrutar de un aire posible de respirar y de un agua posible de beber, y bueno, el control de impactos, erosión, protección frente al viento, protección ante todo lo demás. Bueno, el reciclaje de desechos es un tema muy, muy importante. Todo lo que nosotros producimos, todo lo que nosotros en general producimos como desechos, la naturaleza lo aprovecha y lo recicla, ¿no? Y bueno, y luego hay una serie de bienes intangibles, entre los cuales, bueno, pues hay varias cosas que podríamos, la cultura, yo creo que la cultura humana en relación con la naturaleza es un bien intangible de gran importancia, pero la biodiversidad, a ver si consiguiéramos definirlo, es un concepto complejo, fácil de decir, pero difícil de coger con las manos, pero yo creo que es ese bien intangible realmente que es muy importante, bueno, intentar preservar cara a futuro, ¿vale? Bueno, a ver si esto quiere seguir o no, o nos hemos... Sí. Vale, sí, es un concepto muy importante, que la naturaleza es fantástica, pero hay una cosa muy importante, la naturaleza es fantástica gracias a unos ritmos, a una capacidad de conocerse mutuamente y de conseguir muy buenas relaciones. Entonces, claro, bueno, yo os planteo aquí un pequeño panel de cosas para pensar, bueno, qué es el crecimiento y qué es el desarrollo. Yo creo que son temas que es la desigualdad y qué es la justicia, términos que se oponen mucho y que están en la base de muchos de los problemas que tenemos ahora, ¿vale? Otro muy básico es la competencia y la cooperación. No hemos basado, gracias al sistema liberal y neoliberal, todo en la competencia, cuando, bueno, no sé, hay... Bueno, ¿por qué los alimentos se han convertido en mercancías? Es un tema también, no sé, que a mí me preocupa mucho. Son pequeñas cosas para sentar un pequeño discurso de dudas, ¿no? Que es lo que a mí más me gustaría transmitiros. Un tema a mí me parece muy importante, la ignorancia. La ignorancia, el pensamiento único, la simplificación de las ideas frente a la capacitación real y al conocimiento lo más profundo posible con toda su complejidad, ¿no? Y luego la visión bueno, de dominancia o de equilibrio, que creo que es un tema muy importante, ¿vale? Y sigo un poquito rápido, bueno, una foto de un friso real egipcio de, bueno, pues que ya atestigua las relaciones entre las personas y los animales desde antiguo, tanto a nivel de relación directa, domesticación y demás, como de predación directa. Y bueno, ¿qué pasa entre animales silvestres y animales domésticos? Nosotros tenemos, sobre todo en nuestro mundo más desarrollado, una relación bastante fuerte, salvo bueno, cazadores o naturalistas o biólogos en ejercicio en el campo. Tenemos una relación más potente con los animales domésticos, pero los animales domésticos y silvestres tienen una gran interacción entre sí, ¿no? Tenemos la evidencia de que las enfermedades se comparten, y que las mismas especies similares biológicamente pues comparten enfermedades porque es absolutamente lógico y biológico compartirlas. Para lo cual, siempre que trabajemos en un ámbito ganadero, sea del tipo que sea, es fundamental mantener un cierto grado de aislamiento ante los problemas, ¿vale? Pero el elemento básico sobre todo es reforzar y trabajar para mantener nuestros animales, sobre todo en todo momento, con una capacidad de autodefensa lo más importante posible. Bien. Esto es un convencimiento muy internacional y muy en cualquier foro sanitario que hablemos, pues bueno, ya se habla de una única salud. Y yo personalmente lo enfoquemos desde el enfoque que le queremos dar, yo creo que es cierta, ¿no? Una cosa es que la diga una super multinacional y otra cosa es que nosotros desde otro ámbito más básico lo pensemos también. Está claro que domésticos, animales domésticos y silvestres comparten problemas y comparten el concepto de enfermedad como tal o de salud como tal, y entre las personas y los animales pues también, y es evidente ahora mismo, pues hay una relación directa. Yo, es una idea que quizás sea un poquito conflictiva o un poquito, bueno, desde mi punto de vista realista, los sistemas naturales, salvo en muy pequeñas parcelas, ya prácticamente, desde mi punto de vista, son inexistentes. Entonces, yo creo que nuestra responsabilidad como humanos, con el impacto que tenemos sobre todo el sistema, es gestionar y gestionar bien.
Es decir, yo creo que sería maravilloso los ejemplos de, bueno, pues un Yellowstone dejado a incendiarse a su libre albedrío, pero eso no es una realidad, porque no es una realidad que incumba a la gran mayoría del territorio, y creo que nuestra gran obligación como humanos es gestionar, y gestionar bien, ¿vale? Entonces intervenir y intervenir. Bueno, un concepto que, bueno, me comentaron que quizás podría interesar, y es un concepto que tengo más como biólogo, como veterinario, y bueno, tenemos vacíos y la enfermedad, que la enfermedad no es más que, bueno, un concepto de una cierta debilidad. Enfermedad significa no estar firme, no estar absolutamente perfecto, es decir, cualquier cosa puede ser una enfermedad. La enfermedad es un elemento más de nuestro día a día, y hay que tomarlo como una cosa natural, ¿vale? Yo entiendo que, por lo menos trabajando con animales, el nicho de enfermedad existe. Es decir, no podemos plantearnos el concepto de enfermedad y salud como una guerra, porque, bueno, pues es cierto que a veces contra la enfermedad ganamos algunas batallas, a veces a un coste bestial, ahora mismo lo estamos viendo, y nunca vamos a vencer la guerra. Entonces, nuestro objetivo ante la enfermedad es asumirla como una parte de nuestro ecosistema y luchar de la mejor manera que sentamos, pero entendiendo la enfermedad como un elemento natural también de nuestra vida. Vale, bueno. Establecer muros, este es un muro muy famoso de una ciudad alemana muy famosa que existió durante mucho tiempo y que, bueno, al final se ha convertido en lo que se convirtió. Los muros tienen su función, tienen su momento, pueden ser soluciones de emergencia, pero al final todos los muros ceden, ¿no? Y hay que basar la relación en la convivencia. Y bueno, en estos tiempos que estamos pasando, desde el sector agrario en general, desde el sector agrícola, ganadero, yo creo que no hemos sabido tampoco ahora mismo, tenemos como objetivo pendiente el reforzar nuestro papel ante la sociedad. Yo creo que ese muro que, aunque sea muy invisible, se ha establecido en los últimos años, quizás en vuestra Galicia más rural, en parte pues se vea menos, pero quizás en otras zonas de España y por supuesto en otros sitios del mundo se ve mucho más, se está estableciendo una barrera que debe caer, y debe haber una transición, porque yo creo que la actividad agrícola y ganadera debe ser permeable, compartiendo con el resto de la sociedad toda su actividad. Bien, voy rápido, no quiero extenderme porque soy un pesado, entonces vamos a ver. Yo creo que al final el objetivo que se trata de transmitir es que son siempre necesarios los equilibrios. ¿Vale? Hay equilibrios a muchos niveles, hay unos equilibrios macroscópicos muy evidentes, como la fantástica vaca casina pastando en los lagos de Covadonga, que es real, porque la foto la hice yo, con lo cual es real y es maravilloso, pero hay muchos equilibrios que mantener, y los equilibrios yo creo que se basan sobre todo en que cada uno consigamos mantener nuestro papel de una forma estable y duradera. La realidad no es esa, ¿no? La realidad que yo me encuentro día a día, pues podría estar más representada por esto, ¿no? ¿Qué significa? Pues bueno, la realidad del día a día de hoy es que somos muy impacientes, queremos las cosas ya, y entonces uno de nuestros grandes problemas a tratar, y uno de los grandes problemas que tenemos que intentar combatir, es que los valores naturales no entran a formar parte de las cuentas clásicas, ¿no?, del sistema liberal. Al revés, esto que es una cosa maravillosa, es un alcornoque en su sitio, pues bueno, empezamos a quitarle cosas y se queda convertido en eso, en despojo, en madera, en algo absolutamente utilitarista, donde hemos perdido la gran mayoría del valor que tenía, ¿vale? Bueno, entonces, ante esta situación, pues en mi opinión, o lo que yo quiero transmitir, es que esta evidente crisis sanitaria, bueno, es ante todo una crisis medioambiental y, por tanto, es una crisis social de muy amplio catálogo. La biodiversidad general está siendo machacada en los últimos años, a partir pues, de la Segunda Guerra Mundial, del desarrollo, cómo se concibe, y sobre todo a partir de la revolución neoliberal, empezada en Inglaterra por Thatcher, y luego por Bush, y luego por los chinos, y luego por los rusos, y luego por todo el mundo. Pues bueno, la intensificación del impacto de la pérdida de biodiversidad es muy grande, ¿vale? Hemos creado mercados sin movilidad absoluta, pero no hemos creado normas. Es decir, bueno, respetamos la individualidad de cada uno porque nos conviene en este modelo económico, ¿no? Pero sin embargo, hemos cogido lo peor, que es esa movilidad, ese impacto, y bueno, bien, hemos creado un sistema absolutamente despilfarrador. Conceptualmente, todo el sistema sabe que hay que ser muy eficiente en origen, teóricamente muy eficiente con esa contabilidad, porque en el camino se derrocha mucho,
Y los sistemas, evidentemente, son lineales, ¿no? Se habla mucho de la economía circular, que existe hace muchísimos años y que, bueno, sería un objetivo a lograr en el sistema tradicional general, pero bueno, es difícil. Bien. Encima, además, pues como existe esa competencia por ser el mejor, por ser el más fuerte y por ser el más grande, pues todas esas competencias tienen muchos problemas colaterales y el más básico es el medio ambiente. El medio ambiente sufre con esa absoluta competencia entre países, entre egos y entre... Vale. Entonces, mi conclusión a lo poco que yo he podido leer y manifestándome que no soy para nada un experto de nada y menos de sistemas epidemiológicos y sus relaciones entre el medio ambiente y la producción humana, es evidente, porque todos los expertos lo dicen, de que los agentes infecciosos que llamamos nuevos emergentes, que eran desconocidos hasta hace tiempo o que siendo conocidos estaban silentes, pues tienen una relación absolutamente directa e intensa con los cambios medioambientales. ¿Vale? Las consecuencias ya vemos por dónde van, ¿eh? Y bueno, esto ilustra un poquito una realidad. Nuestra presión sobre las especies silvestres es inmensa. La introducción y la distribución por todo el mundo de especies que no están adaptadas, no es que sean ni malas ni buenas, sino que sencillamente no están en el sitio que tenían que estar. Ahora mismo tenemos un problema inmediato, que es que estamos ya no solo con el famoso tema del cambio climático y la liberación de los virus en el hielo, sino incluso con los sistemas de minas de alto impacto, con destrucción masiva de capas geológicas. Es un problema que a mí me preocupa bastante y que tiene en este tema de pandemia que tenemos ahora, que es el mantenimiento de tradiciones y supersticiones, sobre todo Asia y África, que desgraciadamente hay que erradicar porque tiene un impacto terrible, ya lo veremos. Y bueno, y la ruptura brusca de lo que hasta ahora han sido esas pequeñas barreras ecológicas que eran naturales y que, bueno, gracias a nuestra forma de hacer las cosas, pues hemos roto, ¿no? Y eso nos ha generado. Bien, este es el ejemplo clásico, el que creo que, bueno, es posible que haya algún escéptico, yo me gustaría confrontarlo si alguien cree lo contrario. Desgraciadamente sabemos muy poco del origen de la pandemia actual, pero creo que esto está bastante claro. Esta foto evidentemente no es mía, sino que está cogida de internet, porque plasma muy bien lo que es, ¿no? Y plasma... y esto, bueno, pues el tráfico internacional es algo terrible, pero es que, como es lógico, detrás del tráfico legalizado existe además un tráfico ilegal, que los números que tenemos encima de la mesa son terribles, ¿no? Bueno, se habla de incautaciones de 2 millones de pangolines al año en incautaciones de tráfico transfronterizo. El comercio real puede ser bestial. Aquí hay una estimación de 10 millones de toneladas de carne de especies silvestres que cruza países sin ningún tipo de control, ¿vale? Entonces voy acabando. La realidad es que ante estas enfermedades, aunque la biodiversidad, es decir, la existencia de muchas variantes de vida sobre el planeta, podría llevar a la existencia también paralela de muchos agentes infecciosos potencialmente perjudiciales para el hombre, la realidad es que hay una relación directa, que en los entornos donde la biodiversidad se conserva mejor, las enfermedades, y sobre todo las enfermedades nuevas o emergentes o repentinas que aparecen, son mucho más reducidas, mientras que en los entornos donde, pues desgraciadamente, por explotaciones económicas, por guerras, por cualquier tipo de destrucción masiva de la biodiversidad, el empobrecimiento es evidente, se produce una emergencia marcadísima y estudiadísima de enfermedades, en muchos casos desconocidas, nuevas, y contra las que las personas no tenemos protección y bueno, pues tiene las consecuencias que tiene. Evidentemente, cuando las consecuencias son africanas, como en muchas de las pandemias iniciales, pues evidentemente nos importa menos, parece ser, pero ya cuando al final, como tenía que ser resaltado, pues todos estamos afectados y ahora parece que es muy grave, ¿vale? Los sistemas naturales complejos tienen un efecto claro de amortiguación de la patogenicidad, ¿vale? ¿Qué pasa? Que muchos de esos mecanismos de control, de tamponamiento, de poner límites a las propias enfermedades son muy complejos. Algunos más o menos se conocen o están un poquito en la bibliografía, pero en otros yo creo que es muy importante empezar a conocer y a detectar, porque el conocimiento es el que nos permitirá una mejor gestión. Vuelvo al inicio de la... Y bueno, lo que sí está claro es que mientras conocemos, no conocemos, actuamos y no actuamos, sería fundamental que para luchar contra este desastre ambiental y este desastre sanitario
social que tenemos ahora mismo, nos sirvieran esto como un toque de atención para ralentizar temas que evidentemente tienen un impacto terrible, como es el calentamiento global en general y la aparición de enfermedades tropicales en zonas frías. Tenemos que controlar el cambio del uso del suelo, tenemos que permitir que haya más áreas naturales, sobre todo no impactar sobre las que ya existen en función de la existencia de grandes minerales. Ahora, bueno, pues hemos tenido el oro, tenemos los uranios, tenemos no sé qué, y ahora tenemos todas las tierras raras. El programa de búsqueda de la Unión Europea de tierras raras pues nos llevará también a cambios de uso de suelos que estaban intocados en mucho tiempo y que estaban ahí. Las migraciones forzadas, tanto de animales en algunos casos, pero sobre todo de personas, pues conllevan también un montón de problemas, las explotaciones intensivas y los comercios ilegales son terribles. Bueno, yo lo único que os quiero plantear es que desde mi punto de vista lo que nos hace falta es tranquilidad, ¿no? En Andalucía en general hace mucho calor, las sombras son muy apreciadas y es verdad, yo lo sufrí en propia carne cuando vine aquí, que hay momentos en el día que hace falta sosiego, pausa y que la actividad se tiene que reducir, ¿no? Y desgraciadamente muchas cosas estamos acelerando sin saber hacia dónde vamos y estamos montando bombas, ¿no? Pues esas encinas maravillosas en Andalucía de vez en cuando se convierten en esto y no sabemos por qué, ¿no? Y esto es encender, incendiar, es lo que estamos haciendo. Yo nada más que agradeceros, espero haber sido breve. Bueno, es un entorno maravilloso, privilegiado, que yo conozco y que para mí me inspira mucho. Y bueno, hay una frase que indica una filosofía que creo que todos tenemos que seguir, que bueno, en principio se le atribuye a Gandhi, yo entiendo que será verdad, que es eso, seamos nosotros realmente el cambio que esperamos que el mundo haga, ¿no? Entonces somos nosotros, somos cada uno de nosotros los que podemos actuar y espero que entre todos pues estemos más satisfechos de nuestro paso por el mundo y podamos arreglar algunas cosas como la que ahora se está produciendo. Bueno, entonces, eso ha sido muy rápido, me perdonáis, me abro a toda consulta en el foro y algunas cosas que estos días hemos visto muy interesantes, pues están a vuestra disposición. Muchas gracias a todos y estoy aquí para lo que queráis. Moi ben, pois moitas grazas, foron máis ou menos os 20 minutos prestos. Pasamos ca seguinte persoa a intervir, que é Luís Couto, veterinario diplomado en Saúde Pública, inspector de Saúde Pública da Xunta na zona de Lalín. Xa imos con el. Calquera dúbida, comentario, pois a través do chat vai ser recollendo. Ben, moitas gracias, penso que xa me estades oindo. Moitas grazas ao sindicato por convidarme a participar neste foro agroecolóxico. Despois min encantoume a charla de Pachi, moi preciosa e moi profunda e con cantidad de cuestións para reflexionar sobre ela. Eu vou falar de outra cousa que, vamos a ver, intentando compartir a pantalla, que é máis ben sobre a cadea alimentaria. O título que propuxo a organización Can non come can pareceme maravilloso realmente. A partir de aí seguín ao fío, can non come can, vaca non come vaca, e de feito, cando vaca comeu vaca, pasaron cousas raras. Pois foi a famosa enfermidade das vacas tolas que causou un dano tremendo no sector de vacún. Aínda que, despois daquel grave problema que houve no ano 2000, si, tiráronse leccións porque a partir de aí a legislación alimentaria europea, a partir do libro branco da seguridade alimentaria, pois empezou a evolucionar e é a legislación alimentaria que temos agora, non? Vaca non come vaca, pero peixe sí que come peixe. E isto é un feito que hai que ter en conta, porque é unha cadea trófica natural e a nós afectanos porque nós somos consumidores de peixe tamén. Entón, calquera parásito, calquera contaminante que estean comendo os peixes vai acabar tamén na nosa cadea alimentaria. Pero non é desta cadea trófica da que vos quero falar, senón de outra que é a que máis está no meu traballo, que é a cadea agroalimentaria.
A cadea agroalimentaria é un concepto moi simple, pero moi gráfico, a min resulta moi útil para explicar certas cousas, e simplemente nela están pois, os distintos operadores que interveñen no paso dun alimento desde a produción primaria ata que chega ao consumidor. E nos permite ver cousas como, por exemplo, a trazabilidade, que é un principio de legislación alimentaria pois, que se fixou precisamente en ano 2000. As zoonoses xa falou Pachi delas, así que sabemos que son enfermidades que se transmiten entre os animais silvestres e domésticos ao home en varias direccións, xa explicou el perfectamente, así que o podemos saltar. Decirvos que hai unhas 200 zoonoses que preocupan agora en saúde pública, das cales unhas transmítense por vía alimentaria, aquí hai uns exemplos, e outras por vía non alimentaria, por exemplo, por contacto directo ou mediante vectores como son os mosquitos, as carrachas. Na vía alimentaria, aquí tedes algúns dos exemplos, vemos que hai parásitos, vemos que hai bacterias, vemos que hai virus, como o virus da hepatite A ou o norovirus. Aquí non está o virus, o COVID, porque o COVID non se transmite por vía alimentaria. Entón, eso xa é algo que os científicos teñen bastante. Non é a súa vía de transmisión alimentaria, senón que é outra. As zoonoses tamén isto comentou no Pachi, a importancia delas, pois un 60% das enfermidades humanas infecciosas son zoonoses e tamén o dixo Pachi, un 75% dos patóxenos emerxentes nas infeccións humanas son de orixe animal. Aquí sí que estaría o COVID-19. Ben, se volvemos á cadea agroalimentaria, o que ocorre na cadea agroalimentaria é que todo o que está no medio ambiente, todos eses problemas que tanto de sanidade animal como de sanidade ambiental, contaminantes, entran a partir das primeiras fases da produción primaria e acaban chegando ao consumidor. Pero isto non sempre é así. Ás veces o que sucede, non sempre os problemas que ten o consumidor no consumo de alimentos, pois xurden aquí, sino que tamén poden aparecer noutras fases posteriores, por exemplo, na transformación no procesado ou, moitas veces, na última fase previo ao consumo, pois, por exemplo, nas casas ou nos restaurantes nas últimas fases, é onde se orixina, por exemplo, un problema microbiolóxico por unha mala práctica, polo que fora. E este concepto tamén o mencionou Pachi. O que vemos é que como a sanidade ambiental, a sanidade animal, a través da cadea alimentaria, deste fluxo de alimentos, pois chega a afectar a saúde pública e é o que se coñece co concepto de One Health, ou unha saúde como el xa falou. Ben, aquí temos as distintas maneiras que teñen os produtores de facer chegar os seus produtos aos consumidores. Aquí, por exemplo, estaría o que é a agricultura soportada pola comunidade ou grupos de consumo que máis ben son do ámbito privado. Aquí o control non se realiza un control sobre isto, sí que hai un control sobre estas outras formas de comercialización. O control nas feiras, mercados e na venda ambulante é realmente moi laxo, é difícil de facer e faise moi pouco, e onde máis se concentra o control oficial no cal eu traballo pois é nos establecementos que teñen unha autorización, ben sexa un regasa, unha autorización autonómica ou un registro sanitario. Aquí, a súa vez, hai unhas opcións, por exemplo, isto estáse a falar moito pois de compartir instalacións, sobre todo pequenos produtores agrícolas, e logo tamén está a importancia de Internet como vía de chegar aos consumidores. Un aspecto que está claro é que a produción, o sea, o tipo de produto vai influir na maneira de comercializar na vía de comercialización que se vai optar. Non é o mesmo comercializar un produto artesán que un produto industrial. E isto, a súa vez, vai ter unha repercusión pois, en todos estes elementos que temos aquí. Porque se un produtor ten unha produción extensiva, eso ten un efecto ambiental distinto que se é intensiva, ou se se logra fixar a poboación no rural, pois isto ten un efecto social e, por suposto, ten un efecto económico pois, polo valor económico e pola riqueza que se crea. E tamén na saúde e benestar porque isto condiciona, como veremos, a saúde e benestar dos individuos e da poboación en xeral.
Por tanto, desta cadea alimentaria que pode ser unha vía de transmisión de zoonoses e de riscos alimentarios, que características podemos salientar? En primeiro lugar, é a interrelación que vimos entre estes tres aspectos, ¿no? Sanidade ambiental, sanidade animal, saúde pública. Por outro tamén, e a isto tamén se referiu Pachi, dinámico, que isto está cambiando, está evoluindo no tempo. E poñeremos algún exemplo disto. Logo que é diverso, é dicir, non ten nada que ver, as cadeas alimentarias son moi diversas e difiren bastante dun produto a outro, non ten nada que ver pois a do leite, que a do mel, que outro tipo de alimento. Por tanto, ás veces, ou moitas veces, as estrategias para o control dos riscos alimentarios teñen que ser necesariamente distintas. Vou vos poñer un exemplo con anisakis. Anisakis, como sabedes, é un parásito que hai unha grande contaminación de unha alta porcentaxe dos peixes que chegan ao consumidor están parasitados por anisakis e, como sabedes, pois esta podía ser a cadea alimentaria de pesca, se vai unha lonxa, isto é unha lonxa, isto é unha peixería e xa o consumidor. A cuestión é que aquí tedes o ciclo do parásito, cuxo hospedador definitivo é un mamífero mariño, un adulto, que excreta os ovos. Estes ovos pasan a larva, son inxeridos por uns crustáceos, e estes crustáceos a vez por uns peixes que son os que nos comemos nós, porque son especies de interese comercial, e entran na nosa cadea alimentaria. A cuestión é que é moi difícil, sería moi difícil controlar o parásito aquí, é prácticamente inviable, e aquí tamén é bastante difícil polo que se está vendo. Porén, é moi doado de controlar na última fase. Se o consumidor cociña o peixe ou o conxela, pois é bastante fácil de controlar. Nada que ver, por exemplo, para que vexamos a diversidade que hai na cadea agroalimentaria co sector gandeiro. Aquí isto está moi controlado. Os animais están, no caso do vacún, identificados individualmente, e si podemos exercer un control moi alto dos problemas e das enfermidades e faise realmente neste sector. Aquí tedes o que sería un circuito convencional de comercialización de leite, máis ben pensado neste tipo de produto, que leite UHT, que é o que máis proliferou, especialmente no Estado español, e que non ten tampouco nada que ver con este outro tipo de produto. Aquí isto é un leite cru envasado e este sería un leite pasteurizado tamén. E estes normalmente teñen unha distribución, son produtos moi diferenciados, teñen unha distribución moi reducida e normalmente en local ou ben en circuitos curtos de comercialización. Por tanto, varía moito o tipo de produto, como dixemos antes, vai condicionar a súa comercialización e os controis que se poden facer sobre ele. Tamén podemos poñer, por exemplo, o caso dun queixo artesán, que ten un alto valor unitario, un produto de alta calidade, e que normalmente este produto ten unhas vías de distribución específicas, normalmente o queixeiro artesán vende a tendas especializadas, a restaurantes ou directamente a consumidor. Neste caso, este queixeiro non ten explotación de vacas, senón que compra o leite a gandeiros que el ten controlados, pero podemos ter este outro caso que tamén se dá na que temos un queixeiro artesán que transforma o seu produto, pero o leite é da súa propia explotación. Entón, aquí o control xa ainda damos pasos máis atrás, porque podemos controlar a alimentación dos animais, podemos controlar a raza, o sea, que raza queremos usar, como queremos o estado dos animais, o seu benestar, e incluso podemos saber que comen e onde pacen eses animais. Co cal aquí o control e a integración no territorio é total. Este é un produto que prácticamente está nacendo aquí, xa no pasto que están facendo se pode empezar a definir este produto. E, por suposto, na raza de animais con exemplos que nos poden vir á cabeza. No mundo do leite tamén falábamos outras características e que non é só do sector lácteo, é a enorme evolución que houbo nestes anos. Podemos decir que nos últimos 100 anos, ou incluso menos, nos 60, pasamos da caldeireta a todos eses leites que vemos no
nos hipermercados, a cantidade de produtos diferenciados, sin lactosa, etc. ¿no? E isto, a súa vez, esta evolución, este cambio que vivimos, os que xa temos algún ano, pois xa vimos isto claramente, non? O primeiro que cambiou foi o consumo. É que o que se consume agora non ten nada que ver co que se consumía antes. E non era porque non se quixera, sino que non había ni siquiera posibilidade de consumir, non? E isto deu lugar en Galicia e, bueno, en todas as outras partes do territorio, vese claramente os cambios que houve no uso da terra, de creación de pastos, o cambio nas razas, como se foron especializando a produción láctea, nos sistemas de produción, que moi intensificados, unha tecnoloxía que se está a usar aí, todas as infraestructuras que facían falta, por exemplo, as pistas e os camiños, que en Galicia, claro, que daquela a comezos do século non había, toda a mellora que se producía na sanidade animal, que é total, non? E a tecnoloxía que se emprega. Por tanto, vemos que neste sector os cambios foi unha transformación total a todos os niveis, ¿no? Tanto a nivel productivo como de comercialización, de transformación, etc. No consumo, pois mirade aquí, é curioso, o consumo que había en 1906 eran de 23 litros por persoa e ano, e que non había nin sequera posibilidade, non se consumía leite porque non había disponibilidade del tampouco, ¿no? Nos anos 60 empezou a subir tremendamente o consumo de leite e nos anos 80 acadouse un máximo con 130 litros ano e persoa, que, se vos acordades, comercializábase neste tipo era leite pasteurizado, que se comercializaba en bolsas e era o que máis era leite fresco pasteurizado, ¿no? Conservábase en frío. A partir dos anos 80 empezou a irrumpir a tecnoloxía de UHT e este leite, polo menos no noso país, empezou a perder peso. E, últimamente, notase un descenso no consumo de leite, aínda que está sendo compensado polo aumento de derivados lácteos, digamos, yogur, digamos, queixo, etc. A evolución que tivo o sector lácteo daqueles leiteiros e do consumo de leite, pois é diversa, non? Porque, así como en España e en Portugal, eu penso que bueno, o que máis domina é o leite UHT, que se colle no hipermercado en grandes cantidades. Noutros países, por exemplo, en Reino Unido, síguese mantendo esta figura do leiteiro que vai repartindo polas casas e hai un consumo moito maior de leite pasteurizado, de leite fresco, que era o que sería unha boa idea de promover aquí, porque é un leite de máis calidade e que, ademais, permite unha comercialización máis centrada no territorio que o produce. Por tanto, un gandeiro, pensando nas zoonoses tamén, un gandeiro pode ter a posibilidade de, moitos, a maioría, siguen esta vía de comercialización, venden o leite a industria transformadora, pero outros xa están optando polo envasado do seu propio leite, ben sexa leite cru ou leite pasteurizado. O control das zoonoses, neste caso, a parte do primeiro control que é na propia granxa, ca sanidade animal, e en Galicia temos un estatus moi alto de sanidade animal, que estamos prácticamente libres de brucelose e de tuberculose, é un éxito que conseguiu o sector a base de moito esforzo. O control das zoonosis vai se realizar aquí mediante un tratamento térmico ou ben, aquí se hai unha pasteurización, e se é un leite cru, pois o control da hixiene e da seguridade deste produto ten que vir pola alta hixiene que hai na explotación e polo control da produción, tendo que ter un plan de autocontrol. Hai algúns exemplos sobre iso. Pero, bueno, non quero meterme neste tema porque igual xa despois no debate. E un outro exemplo de zoonosa alimentaria que vos quero comentar é o do virus da hepatite E. Este é un epivirus do cal hai 7 xenotipos, o 1 e o 2 son exclusivos do home, aquí tedes un pouco a distribución en Asia e en África, e logo o 3 e o 4 son compartidos polo home e o animais. Este é o 3, vedes aí o porco, o xabarín, un cervo, un mono, e este aquí tamén unha ovella, un xabarín, un porco. Estes xerotipos
son compartidos polo home e o animal e entón unha zoonose alimentaria. Realmente a importancia do virus de hepatite E é moi alta. Xa é a principal causa de hepatite entérica vírica e nos últimos anos estánse producindo 20 millóns de infeccións ao ano. E en Europa a incidencia do 2005-2015 multiplicouse por 10. O cal é un virus que está captando cada vez máis o interese das autoridades sanitarias. O que pasa é que a chegada, e había varios proxectos, hai proxectos de investigación, que a chegada do COVID-19, isto, bueno, barreu no do mapa. E veremos a ver cando se recupera. Este virus da hepatite é tamén un claro exemplo do concepto de One Health, de unha única saúde. Como vedes, aquí están os animais silvestres que a través das aguas residuais e das excretas poden contaminar os acuíferos e logo o home pódese contaminar ben polo unha vía que se ve o consumo de produtos de porco pouco cociñados, sobre todo, eses chourizos pouco crus ou pouco cociñados, ou ben a través de produtos vexetais que se contaminan a través do rego, ou ben, e isto en Galicia é moi importante, no caso de mexillóns, que se contaminarían pola auga das rías, que a su vez se contaminarían igual por granxas porcinas que poden verter nestas rías. Como vedes, todo está relacionado e en concepto, este é un exemplo clarísimo. A cadea alimentaria, como vedes, a parte das súas características, ten uns factores asociados que nos poden... E desto falou tamén Pachi no comenzo, non? Que factores están asociando a que aumenten ou diminúan as zoonoses? Pois, bueno, el tamén comentou a globalización, os intercambios, tanto de persoas como de animais, de produtos, os cambios na produción, o uso de novas tecnoloxías, o cambio nos hábitos alimentarios e o control e os movimentos que hai na fauna salvaxe. Por exemplo, en Galicia eso notase ca hiperpoboación que temos agora de xabarís, etc. Ben, quero falarvos agora, cambiar un pouco de cuestión, xa que estamos no ámbito sanitario, falar dun concepto que é moi básico, o concepto de saúde e enfermidade, o continuo saúde e enfermidade. Aquí simplemente vemos como entre a saúde e a enfermidade non hai unha barreira definida, sino que se vai gradualmente, podemos ir perdendo a nosa saúde e aumentando a enfermidade. Aquí temos como, se temos unha saúde óptima, pois temos un alto grau de benestar que podemos ir perdendo, e se empezamos a estar enfermo, o noso grau de malestar irá aumentando, e, a súa vez, a capacidade de funcionamento, que aquí é óptima, pois irá reducindo a medida que imos perdendo saúde. Outra maneira de ver este continuo saúde e enfermidade é así. E este esquema permítenos diferenciar as diferentes actuacións dun sistema sanitario. Aquí tedes a protección da saúde que actúa precisamente nesta zona neutra, onde ainda non empezamos a sentirnos enfermos. Logo hai unha parte de promoción da saúde, que é, por exemplo, promover o exercicio físico, a dieta, e logo está a restauración da saúde. Nos traballamos, o control oficial traballa na protección da saúde. E logo hai outros factores sociais que, evidentemente, están influindo sobre o nivel de saúde da colectividade, como son a educación, o nivel de renda, a vivenda, etc. Estes factores sociais tamén están afectando a situación. Outra maneira de ver como se divide, como se entende un sistema de saúde é con este esquema. Aquí temos, por unha banda, a restauración da saúde e logo o que sería a medicina preventiva, donde vedes que aquí estaría a protección da saúde, accións que inciden sobre o medio ambiente. Medio ambiente e pandemias é precisamente o que estamos a falar. E aquí, as dúas disciplinas ou dous áreas máis importantes serían o saneamento ambiental e a higiene alimentaria, que serían as que están claramente relacionados ca protección da saúde. Ben, este señor que vos mostro aquí é Marc Lalonde, que foi ministro de Sanidade en 1974, publicou un informe que é A New Perspective on the Health of Canadians, coñecido como o Informe Lalonde,
que foi claramente revolucionario porque o que creou foi o concepto o modelo de determinantes de saúde. Entón, para Lalonde, a saúde, o nivel de saúde dunha comunidade vai depender de 4 determinantes, que son a bioloxía humana, que en principio non se pode modificar moito ata agora, o medio ambiente, os estilos de vida e o sistema sanitario. Estes serían os 4 determinantes que influen na saúde dun individuo. Lonxe de culpabilizar sempre o individuo porque cae enfermo, pois el decía, non, isto realmente o nivel de saúde dunha comunidade depende de moitas máis cousas que iso. Lalonde, ademais, fixo unha aproximación do peso relativo de cada un destes factores na saúde. Decía que a bioloxía humana tería un 27% o peso da bioloxía humana sería un 27%, o estilo de vida influe moitísimo no nivel de saúde que temos, o entorno, o medio ambiente, un 19%, e os servizos de saúde solamente un 11%. Nun estudo posterior do ano 76, pois houve quen comparou o gasto en saúde para o caso dos Estados Unidos, e o dato curioso que sempre chama a atención, este é un esquema moi clásico nos estudantes de saúde pública, é que os servizos de saúde, consumindo o 90% dos recursos que se destina ao Estado, pois solamente consegue reducir a morbimortalidade nun 11%. En cambio, solamente se gasta un 1,5% en políticas de protección da saúde e poderíamos actuar sobre un 19% das causas ou para reducir a morbimortalidade. Quero falarvos agora de Jon Snow, pero non deste Jon Snow, senón deste outro. Jon Snow era un médico londinense que vivía no século XIX. E naquela, o cólera causaba estragos en toda Europa e en Londres pois tamén. Concretamente, no ano 1854 houbera un andacio, un abrocho de cólera que estaba situado no barrio de Soho, que xa levaba causados, pois, ao final acabou causando 616 mortos. Daquela, non se coñecía o que era o vibrio cólera, ainda non empezáramos, Pasteur non fixera os seus descubrimentos bacteriolóxicos e a enfermidade era atribuída a un malaire, a un miasma, o sea, non se coñecía cal era realmente o axente etiolóxico. O gran mérito de Jon Snow foi observar que o patrón de distribución dos casos de cólera estaban todos concentrados ao redor dunha fonte onde a xente collía a auga para beber. Había varias fontes ali, estas son as fontes, pero os casos concentrábanse alrededor desta fonte. E ele o que fixo foi claramente, a partir de aí, determinou que a causa da enfermidade, sin saber cal era o axente etiolóxico, estaba relacionada con esa fonte, porque había unha contaminación, unhas filtracións. Entón, pechouse a fonte, conseguiu que se pechara a fonte, evitando que seguira logrando reducir a pandemia. Por ese motivo, a Jon Snow se lle coñece como un dos pais da epidemioloxía, unha palabra da que estamos oindo falar moito agora, como nunca se falou tanto de epidemioloxía, pero que significa epidemioloxía? Etimolóxicamente, epidemioloxía é isto, tratado sobre o pobo, o cal é un concepto moito máis cercano, desde logo, co que estamos pensando, con un componente moi social. Se a queremos definir, sería a ciencia que estuda a ocorrencia de enfermidade nunha poboación. Ben, isto que está pasando agora, vemos como a COVID, por exemplo, afecta a unhas poboacións máis que outras, como se distribúe, onde baixa, vemos canta hai, cando aparece, onde está, a quen, isto é o que fai a epidemioloxía descriptiva, que é a que usou, a ferramenta que usou Jon Snow, pero tamén hai outra parte que é analítica, e aquí sí, hai unhas ferramentas estatísticas moi poderosas, pero neso xa é máis ben para os técnicos. Se eu os poño este mapa así, se vemos este mapa, non nos di nada realmente. Isto que é? Pois
Se vos digo que estamos no ano 1981 e que estos son o número de casos de afectados pola síndrome de colza, do aceite de colza, xa temos unha idea de que vai o mapa, non? Pero por que se concentrou os afectados no síndrome de colza nestas provincias? Pois para entendelo hai que botar man disto, simplemente do mapa de estradas do Estado español, e entón podemos ver como a distribución dos afectados pola síndrome do aceite de colza tiña que ver co percorrido da Nacional Sexta dende León a Madrid, porque os que vendían, os que distribuían ese aceite de colza aos restaurantes e as tendas, pois era a ruta de distribución que tiña. Isto é moito máis coñecido, isto é o que estamos vendo todos os días, non? Vendo todos os días. Aquí tedes, nada, os concellos con máis nivel de incidencia en COVID-19 de Galicia. E a ninguén de nós se nos escapa que isto pode ter unha relación, polo menos bastante relación, ca densidade de poboación do territorio galego, non? Aínda que non é o único factor, sí que está claro que de alguma maneira un dos factores que intervén nos casos, na incidencia de casos de COVID-19 ten que ser a densidade de poboación. Volvendo aos determinantes de saúde, xa para ir rematando, pois aquí vemos este é un modelo ampliado do de Lalonde, vemos como a bioloxía humana que xa se está pensando en que se pode modificar, xa hai maneiras, xa hai tecnoloxía para modificala, sería un dos factores, logo estaría o estilo de vida, pero aparecen máis, que serían, por exemplo, as redes comunitarias e sociais, e logo hai unha serie de elementos, como son a agricultura e a produción de alimentos, as condicións de vida, o saneamento das augas, as tasas de emprego, todo isto son os determinantes de saúde que temos que ter en conta como sociedade, implicándonos como sociedade en ver de que maneira podemos actuar sobre o nivel de saúde dunha sociedade. Eu traballo no control oficial, xa estou rematando. No control oficial moitas veces a intención o obxectivo é a protección dos consumidores, protección da saúde pública aos consumidores. Pero moitas veces, cando se legisla, isto ten uns efectos sobre a actividade económica e social, porque pode haber certas restriccións que afectan ás producións. Entón, hai unha constante tensión entre protexer a saúde dos consumidores sen afectar demasiado a actividade económica e social. E hai que buscar un equilibrio entre ambas situacións. Entón, a ferramenta que temos para isto é a avaliación do risco, ver canto risco supón o problema que queremos protexer e esa xestión do risco, como podemos minimizar ese problema para os consumidores sin afectar demasiado a produción agroalimentaria. Da avaliación do risco ocúpase a ciencia e da xestión do risco a política. Pero, ambas teñen que actuar para conseguir o obxectivo que se pretende. E isto é algo que estamos a vivir dramáticamente estes días, porque vemos que, por un lado, non queremos paralizar a actividade, por exemplo, da hostelería, pero, por outro lado, queremos protexer os consumidores e é unha constante tensión que estamos a vivir estes días. E, con isto, eu penso que remato xa a miña intervención. Non sei se me axustei o tempo, pero... Ben, media hora xusta. Bueno, vale. Sinto... Son as 6, estamos na metade do tempo que tiñamos programado para esta xornada e imos ca terceira persoa a intervir hoxe, que é Isabel Vilalba Seivane, que é labrega e secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego. Hola, moi boa tarde. O título da miña intervención é A agroecoloxía mantén o equilibrio.
11 de marzo deste ano 2020, algo ocorreu que nos fixo tremer o noso mundo. E unha das cuestións que fixo tremer a maneira que tiñamos de relacionarnos, mesmo cando tiñamos que volver ás nosas casas, a quen podíamos abrazar, se podíamos continuar coas nosas vidas e cos nosos traballos, en fin, cantas cousas. E foi unha economía que en principio funcionaba en teoría moi ben engranada, que era a economía de mercado, que era esa economía que non podía haber intervención porque aportaba todas as garantías para todas estas contradicións que fomos vendo, non? O seu impacto sobre a saúde, sobre o medio ambiente, sobre a desigualdade social, etc. Permitídeme unha pequena broma que andivo moito polas redes estes tempos, que foi en relación coas mortes polo coronavirus, e decían que diante da morte non só constatáramos nesta época que os ateos ao mellor pensaban en ser crentes, senón que os neoliberais, os liberais, os que non querían estados, que non querían políticas públicas, de repente todos miraban cara a ese estado, non? Volvéranse todos keynesianos. Pero miraban para o Estado buscando que se seguiran protexendo os seus intereses ou miraban cara ao Estado buscando reverter un modelo que nos trouxera aquí. Eu creo que podemos xa pensar no máis inmediato a nós, no que nos pasou no noso contorno, non? A actividade de producir alimentos considerouse esencial e, polo tanto, ao considerarse esencial, seguiuse permitindo, porque considerábase que a alimentación, de maneira lóxica, era unha necesidade básica. Sen embargo, impediúsenos moitas veces ir aos nosos hortos de consumo. E mira que non só é querer naida notarse cando vamos ao mellor sachar ou cando vamos facer unha actividade, por lo tanto o perigo de grande aglomeración pois é bastante pouco probable, non? Ou unha actividade de moi pouca poboación ou de poboación ao aire libre, co cal menos susceptible de haber contagios como era ir ao mercado, pois foi unha das primeiras que se impediu, aínda que neses mercados se vendían alimentos, non? Sin embargo, deuse o paradoxo dun discurso cara a protexer o local, a alimentación local, a agricultura, tanto é así que a nosa Xunta de Galicia puxolle nome a un programa que se chamou Merca Proximidade, pero Merca Proximidade non era comprar nun grupo de consumo, comprar local, comprar nunha feira, senón que era comprar nunha grande área de distribución. E houve máis cuestións que podemos, ademais, considerar se son ou non significativas. Mesmo se cambiou a legislación de maneira que persoas sen papéis non se legalizou a súa situación, non se protexeu como dereito básico desas persoas, a súa dignidade, o seu benestar, pero sí se lles permitiu ir traballar ás fincas de gran produción agraria. E vímolos moitas veces tendo que beber de depósitos onde eran antes de agrotóxicos ou aloxarse en aloxamentos que, en imaxes que a maioría de vós coñecedes, non? Entón, para que está servindo este momento? É unha das grandes reflexións que temos que facer. Eu sigo afirmando, a agroecoloxía mantén o equilibrio, pero a agroecoloxía mantén o equilibrio se o maioritario non é un sistema depredador do planeta, que é o que nos pode estar pasando. Fixádevos, por exemplo, cando anuncian os fondos para a reconstrución do COVID e nos falan dos grandes proxectos tractores. Unha das cuestións que nos falan é de un discurso verde, un discurso preocupado polo ambiente, ou, por exemplo, o tema todo da economía circular. E cando miramos que pois, un dos grandes proxectos tractores é unha mega planta para transformar purins de grandes tamén proxectos con moitos animais concentrados. O sea, máis de agricultura industrial, de gandeiría industrial, non? Unha das cuestións enormemente problemáticas que tuvemos e que temos ainda a día de hoxe é a hexemonía neoliberal, o pensamento único, que fala, bueno, xa se mencionou algo, non? Como se o único posible fose o modelo da Revolución Verde, ese modelo que utiliza grandes cantidades de fertilizantes,
de síntese, de agrotóxicos, ese modelo dos monocultivos, ese modelo que ten tamén moito que ver coa deforestación de amplias zonas do planeta e de ecosistemas moi importantes e tamén a saída deses ecosistemas moitas veces de virus que eran propios deses entornos para poboacións moito máis poboadas, perdona a redundancia, non? O pensamento terrible compartido ás veces no século XIX foi moi claro, mesmo de pensadores teóricos tanto liberais como marxistas, unha idea de que a desaparición do campesiñado era inevitable e a revolución verde tamén inevitable como maneira de alimentar as poboacións, non? Se hai unha cousa que puxo de releve precisamente o coronavirus é que as crises globais que nos afectan, o cambio climático, a desigualdade económica, a contaminación da auga, a perda de biodiversidade están totalmente interconectadas e fómolo vendo, non? Ten moito que ver as enfermidades dos animais coas enfermidades, por exemplo, das persoas. Os problemas de contaminación da auga, o problema de contaminación do medio, tamén coa saúde das propias persoas. A cuestión non é os controles inherentes a un modelo, cando o modelo está feito precisamente para eses mercados internacionais e para a acumulación das grandes corporacións. O modelo, hasta agora, hexemónico, maioritario, está baseado na acumulación en esa apropiación no control da alimentación por parte das grandes empresas. En ese sentido, eu creo que esta é unha das cuestións esenciais. A retórica productivista, esa legitimación ideolóxica da Revolución Verde, non é capaz de agachar xa máis pois o problema que ten para a saúde das persoas, o problema que ten para a contaminación da auga e dos solos, a eutrofización que temos, bueno, no embalse das Cunchas temos exemplos moi próximos a nós, xa non temos que ir tan longe. O problema de poñer lodos de depuradora nas nosas terras, que o temos moi próximo nas zonas de Sobrado dos Monxos, e por aí non estamos falando de teorías de outras partes do planeta, estamos falando moi próximos a nós, non? A perda de fertilidade, a perda de biodiversidade, todo ese sistema tamén deseñado polas corporacións, xa lles é realmente difícil agachar isto, pero vanse teñir de verde. E este é un dos grandes problemas que temos. O que é o modelo agroecolóxico pasaron de unha negación ou dun desprecio inicial a que cada vez máis na FAO e nos espacios institucionais si se empeza a poñer como base fundamental tamén os principios agroecolóxicos, pero en realidade é unha apropiación dos principios da agroecoloxía. Non é un cambio de sistema real para depositar o control da alimentación e o dereito á alimentación saudable e nutritiva como eixos fundamentais, senón seguir facendo un pouco un teñido de verde ou algúns cambios tecnolóxicos no modelo actual, pero para seguir con ese control das propias grandes corporacións, non? E isto eu creo que é unha cuestión que nosotros temos que denunciar e que temos que ver, non? Vou vos poñer dous exemplos. Hoxe, por exemplo, temos unha gran proliferación dos monocultivos a escala global, como vamos ver, pero estáse falando de poñerlles, con gran cantidad de uso de agrotóxicos, de moitos deles que se acumulan no organismo, nos nosos tecidos grasos, pero estáse poñendo, por exemplo, falando de poñer sistemas de rega digitalizados de enorme precisión, e iso xa sería unha forma de tratamento verde ou de mellora no sentido ambiental, non? Seguir o modelo sigue sendo o mismo, pero ademais utilizamos unha tecnoloxía para responder a algunhas desas demandas que cada vez son máis fortes da cidadanía europea, non? Da cidadanía galega, da xente que ve a problemática que hai asociada ao modelo agroalimentario actual. Outro exemplo, ese proxecto tractor do que falamos, non? Grandes cebadoiros, grandes cantidades de xurros desvinculados de que eso xa sexa un fertilizante que poida
utilizarse como esterco tradicionalmente dunha maneira sustentable na terra, e entón vamos a utilizar gran cantidade de diñeiro público para facer unha mega planta de tratamento co cal, bueno, por maxia, eso xa é sustentable e sigue sendo tremendamente insustentable, porque ten moitas máis externalidades en forma de enfermidades, de gran cantidad de uso de antibióticos, etcétera, que tamén son relevantes, non só ese efeito, non? Que tamén é importante. Para movementos como a Vía Campesina e como o Sindicato Labrego Galego non é só un proceso tecnolóxico, é un proceso no que o eixo fundamental é o dereito a unha alimentación saudable, nutritiva, e é un compromiso coas xeracións que veñen detrás, polo tanto, tamén no cuidado da natureza e da auga e da fertilidade da terra e da propia biodiversidade. E eu creo que é moi importante que pensemos que temos varios niveis e ningún deles podemos prescindir. Non podemos prescindir dos proxectos concretos de moitos dos que vos levades adiante ou dos que participades, que o que fan real toda esta cuestión e o que aporta solucións reais que están no micro, na nosa realidade máis inmediata, pero tampouco podemos prescindir da macro, da parte macroeconómica, donde se deciden as políticas, porque o primeiro que eu dixen que a agroecoloxía aporta o equilibrio, eso pode facelo se o maioritario non é un modelo depredador. Se o modelo depredador é o maioritario, pois é imposible ter ese equilibrio. Por eso nos ten que importar tamén a macroeconomía, as políticas públicas, a PAC e todas as decisións que tenen que ver bueno, pues, coa produción e coa distribución dos alimentos. E vou vos poñer algúns exemplos neste tempo que teño. ¿No? Os monocultivos representan a grande escala en torno ao 8% das 1.500 millóns de hectáreas dedicadas á agricultura. Claro, frente a ese monocultivo nós necesitamos diversidade, necesitamos resiliencia, necesitamos principios agroecolóxicos na produción. A homoxeneidade xenética que ten que ver con esa gran produción industrial, pois fai que este asociada a unha enorme vulnerabilidade. De feito, empréganse alrededor de 2.300 millóns de kilogramos de agrotóxicos precisamente para tratar as pragas. Figuradevos, moitos deses agrotóxicos, deses 2.300 millóns de toneladas, acaban na auga, acaban na terra e acaban no noso organismo. E claro que tenen moito que ver coa nosa saúde. A agrobiodiversidade que vai asociado á produción agroecolóxica e eses solos sans, eso son o único modelo sustentable. O outro agacha todos estes grandes cantidades de insumos, esa gran cantidade de enerxía que se emprega, de combustibles fósiles, de emisións ao medio ambiente e tamén, bueno, pues de produtos perigosos, non? Falamos da perda de polinizadores, da perda de biodiversidade. Recentemente aparecía un informe de Altieri e de Nichols, donde indicaban, por exemplo, que 586 especies de insectos e de ácaros son resistentes xa a máis de 325 insecticidas. Figuradevos de que estamos falando. É dicir, cada vez máis emprego destas sustancias perigosas, ademais máis resistencias, máis pragas resistentes e cada vez máis uso destas cuestións que acaban sendo perigosas. Non? Bueno, falaron xa os meus compañeiros moitos de tema de virus e de enfermidades, entón non me vou estender nelas, pero bueno, só vou mencionar as superbacterias, non? Porque claro que sae todos os días no xornal o COVID-19, quizás sae menos as pseudomonas, os estafilococcus aureus, etcétera, e o problema que está habendo para que haxa antibióticos eficaces para tratar esas infeccións, que, por certo, acaban facendo un deterioro nas persoas e moitas veces a morte de miles de persoas, bueno, no noso entorno máis próximo e en toda Europa, non? Realmente, este modelo é un modelo asociado directamente á enfermidade e é un modelo asociado á desigualdade económica e á destrucción da pequena agricultura en todo o mundo. Temos máis datos moi recentes, non? Por exemplo, no Estado español
un 6,6% das empresas agrarias concentran o 42% xa hoxe da produción. E é, en boa medida, ese tipo de produción industrial con este tipo de cuestións asociadas que eu estou mencionando, non? A día de hoxe, sin embargo, en todo o mundo hai 2.500 millóns de persoas dedicadas á pequena agricultura e moitas son precisamente os que garantizan a alimentación básica das súas poboacións, pero son os que realmente están sendo excluídos no acceso moitas veces aos recursos para producir ou expulsados dos seus territorios ou con enormes dificultades, non? Eu quería falar en particular, sei que temos moi pouquiño tempo, pero lín esta semana un artigo que realmente me pareceu moi importante de Jorge Richman, donde fala de algo que, bueno, que ven estando aí, non? E é a fractura metabólica, un sistema que nos leva, bueno, pues realmente a necesitar moitos máis recursos, moitos máis minerais, moita máis enerxía da que, bueno, pues poderíamos dispoñer se todos precisamos dun uso igualitario. O que podemos é ter un sistema tremendamente desigual como o que temos hoxe en día, no sentido de que se desposúen a miles de persoas do máis básico, do máis esencial, non? Entón, necesitamos replantearnos totalmente en ese sentido a combinación entre modelo agroecolóxico de produción e o concepto de soberanía alimentaria dentro dese modelo de economía social e de compromiso co conxunto da poboación en todos os territorios, pois convírtense en esenciais, non? En formas esenciais. Nese sentido, que falaba Jorge Richman de ese insondable nihilismo, non? Para cambiar o de ir hacia a nada e hacia a destrucción de millóns de persoas por a cultura da terra, a cultura de Gaia que el mencionaba. A perda de biodiversidade, por exemplo, non? Se hai unha cuestión que está totalmente asociada aos principios de agroecoloxía e a agrobiodiversidade. Nós temos a posibilidade de empregar, pois, a día de hoxe aínda, miles de especies para poder alimentarnos, pero, sin embargo, hai 3 cultivos que son o trigo, o arroz e o millo, que son os que achegan máis do 50% das calorías a nivel global. E isto, bueno, pois, lévanos a unha perda de biodiversidade inmensa, a unha vulnerabilidade moi grande en relación coas pragas ou en relación con todo despois esa espiral de uso de agrotóxicos do que, bueno, xa mencionei algo, non? E ten moito que ver xa con unha realidade que xa viñamos vivindo, non? Porque esta crisis ten un momento que é o actual, pero realmente é sistémica. E xa tiñamos sempre alrededor de 900 millóns de persoas sin acceso a unha dieta axeitada, con problemas, non? De fame, e realmente xa era unha realidade que viñamos coñecendo. E isto está tremendamente agudizado e cada vez o podemos ver incluso máis no noso contorno máis próximo, non? 2.000 millóns de persoas xa a día de hoxe terían unha dieta moi deficitaria a nivel de minerais, de vitaminas ou desde o punto de vista de nutritivo e saudable, non? Entón, temos que falar desta vulnerabilidade para apostar por este modelo agroecolóxico baseado moito na promoción de sistemas agroalimentarios locais, con un reforzo desa matriz ecolóxica dunha maneira esencial, e que necesitaríamos tamén mellorar moito as capacidades productivas dos pequenos produtores locais, o seu acceso ao mercado, que accederán aos apoios necesarios, que houbera programas de compra pública para que os produtos locais e ecolóxicos estiveran nas residencias, nas escolas, que as políticas públicas non foran un mecanismo moi agresivo para este modelo que é o sustentable, como está a acontecer coa propia PAC a día de hoxe, e que se non o remedia algo extraordinario, parece ser que seguirá nesta tendencia, ainda que con un pequeno maquillaxe verde, e para iso tamén eu creo que temos que ver
a grande vulnerabilidade hasta da forma que temos de habitar o territorio. Antes poñía Luís Couto como nas cidades está sendo máis vulnerable hoxe a transmisión do coronavirus. Pero figurádevos cidades que hai que importan 2.000, neste momento, 2.000 toneladas diarias de comida para esas grandes concentracións, por exemplo, de persoas que teñen, non? Nun escenario de cambio climático, de escaseza probable de unha alimentación bueno, pues accesible incluso para as capas máis vulnerables. Temos que apostar por mecanismos resilientes e de fortaleza e eliminar esa vulnerabilidade que temos hoxe tan importante. Bueno, para min, vou deixalo aquí porque eu creo que no debate onde van sair as cousas máis interesantes, a agricultura labrega é a principal expresión a día de hoxe desa economía social e dese modelo que precisamos para o futuro. E esas persoas productoras non poden ser expulsadas, bueno, foron xa o vistes, na nosa historia máis recente, destruíronse os puntos de venta labregos en todos os lados, destruíronse as cociñas nos nosos comedores escolares para facer que traigan alimentos de, bueno, pues, kilométricos, isto en xeral para as nosas mesas, non? E lembrades este estudio que fixeron no seu día Amigos da Terra, onde decía que de media un alimento importado en Galicia recorría máis de 3.000 kilómetros. Naquel momento eu calculaba era como traer de media un alimento desde Finlandia ata Galicia. Imaginadevos os impactos a nivel enerxético, a nivel de emisións, a nivel do medio, non? Do medio da natureza da que nós formamos parte. Esa agricultura labrega é a antítese, ese modelo agroecolóxico é a antítese do modelo extractivo, do modelo de acumulación do capital, bueno, a antítese de estes planes que hai, por exemplo, respecto aos minerais ou respecto, bueno, nos vemos moito coa minería e coa enerxía, de acumulación e de apropiación por parte de 4 grandes corporacións e moitas veces incluso do capital especulativo e financiero. E a gran baza, a gran necesidade que temos é que a sociedade se implique en que alimentación quere, que se implique coa súa saúde. E se implica coa súa saúde, terá con claridade que facelo defendendo a adquisición de alimentos locales, ecolóxicos, bueno, pues intentando tamén que as políticas públicas vayan nesta dirección. Vou deixalo aquí para deixar tempo para o debate, se mo permitides. Moi ben, pois moitas gracias. Temos entón un pouco máis de media hora para facer preguntas ou para expor dúbidas ou aportar ideas, que sexa, para ter un pouco de debate. Sí, hai un par de comentarios xa no chat para que os escoitedes todos. Bueno, pon Sergio Sánchez, gracias por desvelar as patrañas da maquillaxe verde. Sempre tan acertada e necesaria a túa palabra, Isabel. E de Xorxe Pérez Arias, non sei moi ben como expresar a pregunta, pero coido que molaba un comentario ou reflexión sobre o chamado mercado de emisións que se falaba no cubio de clima de Madrid, o que ia ser en Chile, que ian poder vender uns países a outros. Vai no referente ao que fala Isabel, pero tamén ao que dixo Pachi de que os valores naturais non entran a formar parte da contabilidade clásica neoliberal. Sí. A ver, eu creo que o que comentas respecto ao mercado de emisións ao final encerra unha perversión, non? Quen ten recursos económicos pode contaminar, pode facer grandes emisións e non pasa nada, non? E ademais é un pouco a propia perversión de que o mercado pode incentivar bueno, precisamente que haxa non que haxa unha reducción, non se concentre nos modelos de produción que menos emisións ten, senón que ademais bueno, pode legitimarse bueno, pues os grandes emisores de contaminantes, non? Entón eu creo que esas fórmulas, non?
donde os grandes impactos poden seguir orixinándose incluso en gran medida, no caso, por exemplo, vémolo, non? En como se configura a propio diseño, por exemplo, no tema da enerxía eólica en Galicia, non? Totalmente entregada ás grandes corporacións, ou como vemos como na estrategia, por exemplo, de materias primas, se permite que se vulnere totalmente a legislación ambiental, se obvia todo isto e se sigue priorizando, incluso permitindolles hasta chegar á expropiación coa premisa de que tenen un gran interés social estas grandes ocupacións de terra, bueno, a mí pareceme que directamente unha gran perversión e ás veces é máis difícil para cumprir as legislacións, as exixencias burocráticas, os pequenos produtores que non teñen eses problemas, por exemplo, de grandes emisións ou de danos ao medio ambiente cara aos grandes contaminantes. Vou poñer un exemplo, non? A día de hoxe, tal como está previsto, por exemplo, a legislación a nivel, por exemplo, do tema dos xurros, non? Das emisións, por exemplo, nese aspecto, é máis difícil ao mellor que cumpra unha pequena produción extensiva de persoas que tenen unha gandeiría totalmente relacionada en gran medida coa propia terra, coa terra disponible, por custes burocráticos ou do xestor que lles van pedir ou incluso da maquinaria, da gran maquinaria que lles van pedir, é máis difícil para eles ao mellor cumprilo que ao mellor para unha gran instalación que lle financie unha megaplanta ou entregar nunha megaplanta, non? Entón acaba sendo todo un pouco unha perversión. Moitas veces o modelo máis sostible ás veces é o que máis dificultades vai ter para poder sobrevivir ás exixencias feitas á medida destas grandes instalacións. Hai un comentario aquí de Sergio Boado, pon moi boas, quixera facer mención dun tema da actualidade. Isabel falou da soberanía alimentaria, pero acabamos de perder a soberanía das sementes co que iso implica. Non sei se alguén quer comentar algo co tema das sementes. A historia é que hai xa bastante tempo que se está limitando dunha maneira extraordinaria o propio uso das sementes por parte dos labregos e a transmisión como sementes, de maneira que moitas veces xa se exixe que esa semente que se emprega sexa semente certificada. Por outra parte, está penalizado a venda de semente de labrego a labrego e moitas veces incluso dase a circunstancia que as persoas guardaron xeración tras xeración as sementes, de boa fe moitas veces entregáronas a bancos públicos, como o que podemos ter nosotros en Mabegondo, confiando nesa conservación para un uso futuro de toda esa biodiversidade, e o que nos atopamos é que despois moitas veces esa semente é patentada por o mellor unha corporación que a vai a recoller ali porque lle interesa e a partir de aí pode utilizada comprándoa, pagando ademais o mellor os royalties que esa grande empresa poida poñerlle a semente. E non podemos usalo nós, que o guardamos xeración tras xeración de maneira libre. A mí parece un problema moi grande porque ao final é un roubo dun patrimonio tan importante como as sementes. Pareceme moi grave porque ao final, detrás deso, limitar que siga habendo ese intercambio de sementes en que nas conservou sempre, que foron a xente labrega, o que vai levar é unha gran perda de biodiversidade porque van quedar solo de maneira maioritaria esas 4 sementes industriais que lles interesan moitas veces, incluso a propia distribución, porque lles é máis, son de longa vida ou aguantan moitos transportes ou duran moito esos, pero moitas veces, tenen moito menos sabor, tenen moitas menos propiedades a nivel de vitaminas, etc. E, ademais, perder todo ese patrimonio é gravísimo, incluso nun escenario de cambio climático, ou non de que poida afectarnos unha praga esas poucas sementes resulten afectadas. Entón, eu creo que o debate sobre as sementes
consideralas patrimonio da humanidade con claridade, permitir que as persoas labregas poidan seguir vendéndoas e utilizándoas, eu creo que é un debate fundamental e comparto con Sergio a preocupación sobre ese espolio que supoñen moitas veces as políticas públicas que se están facendo sobre as sementes. Se ao risco de pandemias con orixe en zoonoses non alimentará ou non reforzará o discurso a favor dunha produción industrial pretendidamente desvinculada da natureza. Quero dicir, parece antiintuitivo defender a agroecoloxía e a produción extensiva cando a situación é esta. Non parece que o máis lóxico podería ser defender a gandería intensiva, encerrada, en naves, a produción mesmo hidropónica, canto menos contacto co resto da natureza, mellor. Entón, esa era a pregunta que eu tiña, porque, aínda que eu non o defendo, si parece moi fácil de defender e que pon en apuros o discurso agroecolóxico. Bueno, respecto a isto, eu creo que esquecemos que en gran medida a parte da vida que nos vemos nun cultivo, a parte que está en riba da terra é unha parte mínima en relación con toda a vida que hai tamén debaixo do chan, non? E isto, xunto con, bueno, pues toda a complexidade que pode haber nos valores agrosistémicos e na propia noción de un ecosistema, fai que ese tipo de solucións, non? Que eu creo que sí, que pode haber ese intento, como está habendo o intento de xustificar que coa necesidade que hai hoxe de emprego, pois, grandes proxectos mineiros poidan presentarse como solución cando son totalmente destructivos a medio plazo. É certo que temos ese gran problema de que poidan presentarse estas falsas solucións, non? E eu creo que temos que revertilas e revertilas con argumentos. O cultivo non depende só de meterlle un composto NPK, como pretende a Revolución Verde, simplemente con auga e 4 nutrientes, o que nos pode aportar o noso organismo é moito máis complexo e ten moito máis que ver con un solo vivo, con todos os microorganismos que ten un solo, con todo un sistema enormemente biodiverso que non podemos simplificar. Toda esa simplificación de considerar mala erva, por exemplo, miles de especies para deixar solo un cultivo principal, o que supón eso moitas veces de erosión do suelo, unha gandeiría extensiva, non? Moitas veces pensar que non é necesaria para o control, por exemplo, a nivel da celulosa ou da propia materia vegetal, a propia presencia de herbívoros no entorno, ou a importancia da cadena trófica, ou a importancia de que para que haxa logo tamén haxa animales que lle poden servir de alimento, e que todo iso é unha visión moi reduccionista a todos os niveles. Eu creo que ir por aí realmente non ten nada que ver con unha visión do enormemente complexo que é o sistema natural e nós como parte del, nin ten nada que ver con un cuidado da saúde en profundidade, non? Os alimentos son moito máis que botarlle potasa ou botarlle nitróxeno ou por aí un alimento. E eu creo que esta cuestión temos que buscar que a sociedade seña consciente en ese sentido tamén que poida demandar solucións de verdade e non caer en que lle vendan esa economía verde, esas falsas solucións de alimentos moi controlados que ao final son moi pobres, incluso para o propio organismo noso. Antes Luís traballou moito o tema do leite, non? Pero non ten nada que ver un leite UHT que ten eliminado moito do que é unha composición, por exemplo, que pode ter un leite uberizado ou un leite sin transformar, non? E tamén hai especialistas, Carlos Espuch, por exemplo, da Universidade de Vigo,
ten traballado moito a importancia de todos eses microorganismos que pode haber asociados a un leite que non estea morto, non? Que estea moito máis vivo. Entón, eu creo que necesitamos realmente profundizar nos temas e desbotar esas solucións que ao final, bueno, pues realmente son falsas solucións. Grazas, Isa. Pediu agora a palabra Pachi, que quería comentar tamén sobre a cuestión que sacou Xosé María. Sí, bueno, yo quería decirle a José María, evidentemente la pregunta tiene intención. Yo sí soy defensor de sistemas aislados que funcionan bien. Es decir, yo creo que negar ciertas evidencias de funcionamiento correcto, tecnológico y bien engranado, es decir, hoy una granja de cerdos industrial es un laboratorio de expresión muy compleja y que en algunos casos funciona bien. Yo vuelvo a insistir un poquito en el tema de que el problema es si realmente nos cuentan todo lo que hay. La realidad actual, el origen de esta epidemia, alguien dice que es un laboratorio, yo creo que es algo mucho más complejo que un laboratorio científico de chinos inventando cómo dominar el mundo. Es decir, un mercado popular de animales silvestres es algo muchísimo más aberrante y estrambótico y complejísimo y dificilísimo de entender y de comprender que, es decir, la situación que se produce en esos mercados donde gente en el límite de toda exclusión social, donde gente con una avidez infinita de todo, ponen a los animales en unas situaciones de estrés tal, eso yo creo que nadie en un laboratorio industrial lo pensaría. Yo lo que creo que tenemos que hacer sinergias. A mí, yo me quedaría con una frase que oía el otro día que me resulta muy positiva, porque, no sé, negar que hay ciertas cosas que funcionan bien, aunque el objetivo final no lo podamos compartir. Yo, por ejemplo, negar el control biológico que se hace en una granja de porcino intensivo, como veterinario, como biólogo, no lo puedo negar. Creo que es una cosa muy bien hecha, pero no comparto el sistema. Creo que no es el modelo, y no es el modelo para todos. Yo prefiero quedarme con un modelo, y os digo que el otro día, por ejemplo, oí a Pierre Rabhi, que me imagino que muchos de vosotros conoceréis o habréis oído hablar de él, donde le hacían una entrevista y le decían, bueno, ¿cuál es tu sitio preferido? Mira, mi sitio preferido es este. ¿Por qué? Bueno, pues sencillamente porque se escuchan 14 campanarios. Entonces, a mí eso me parece una frase con una profundidad de mensaje impresionante, porque precisamente lo que está hablando es de la cooperación, no está hablando de mi modelo, de mi granja industrial, de mi granja aislada, está hablando de cómo poder convivir compartiendo y la complejidad que eso supone. Yo creo que cuando queremos compartir no debemos quedarnos en un modelo o en otro modelo. Yo creo que todos los modelos, todos los conocimientos son aprovechables. Y son aprovechables los modelos estancos porque tienen mucho de prevención, de conocimiento técnico, pero evidentemente yo sí lanzaría una cosa que a mí desde luego me reconcome mucho. Es mucho más difícil hacer agroecología o hacer ganadería natural o imbricada en el medio ambiente que hacer ganadería industrial. Entonces, el modelo alternativo no está en la negación del modelo industrial, sino que está, yo creo, en el aprovechamiento de los inputs, de los valores reales de conocimiento que puede tener un modelo industrial y su aplicación para un modelo que no deja de ser mucho más complejo. Es decir, la simplificación no es ser yo, hago las cosas de una determinada manera. Nosotros, como Luis habló antes un poquito de la leche, yo he trabajado en la leche prácticamente y evidentemente en la leche se han dado pasos positivos. ¿Hemos perdido cosas? Por supuesto que sí, pero para la población en general se han dado pasos muy positivos. No tomamos leche con antibióticos, no tomamos leche con fraudes de agua y de cualquier otro tipo, tomamos una leche que posiblemente sea menos válida nutritivamente, pero hemos avanzado. ¿No es el final? Por supuesto que no. Entonces, no a las fronteras, no a... porque realmente lo que hoy nos venden los modelos teóricos, ¿no? Ese control chino de todas las cosas es algo absolutamente mentira. Es decir, hay detrás de esas batas blancas, desgraciadamente muchas veces hay mucha contaminación y muchas cosas malas, pero yo sí os pediría no excluir, es decir, que si uno de los campanarios que decía Pierre Rabhi que se escucha es el campanario de la producción industrial,
pues bueno, intentemos compartirlo, porque creo que tenemos cosas que aprender todos unos de otros, ¿eh? Yo evidentemente estoy contaminado por la ganadería clásica. Gracias. A ver. Óiseme agora, é que márchame a imaxe, ás veces non sei por que. Escoítase, Xosé María, sí. Hai algúns comentarios, entón vou nos ler, de José Benito Guerreiro. Boas, antes falabades do uso do lodo das depuradoras. Un problema grave é que hai empresas que toman as leiras como un sitio onde se usan residuos industriais como algas cocidas que cumpren a normativa, pero desde o meu punto de vista, se se botan sen control, prodúcense bloqueos no chan. Sería interesante que se traballase de maneira comarcal e que en cada comarca se fixera compostaxe de maneira correcta como facían os nosos antepasados. Ou mellor aínda, humus de miñoca. A soberanía do chan é un tema moi olvidado. Despois, María Ferreiro. Unha reflexión que estaba facendo sería como o sistema moitas veces se apropia dos termos para vender á sociedade legislacións que van cada vez máis na contra do campesinado e da sociedade en xeral. Que máis? Bueno, Sergio Sánchez, moi importante pregunta de Xosé María, cando se falou do control da cadea alimentaria, maior, canto máis industrializada, esqueceuse comentar que o sistema industrializado ten sido o que máis accidentes para a saúde pública ten causado. Sergio Boado, outro tema que teño de actualizado nas redes son os que se autodefinen antiespecistas. Gustaríame escoitar a opinión de Pachi, por ser o de máis distancia, sobre que fixemos mal para que a agrogandería ecolóxica non se encaixe dentro da alimentación sostible, segundo esa mentalidade, claro. Estaba sen o vídeo. Pachi, esa era para ti. Sí, discúlpame, Sergio, pero no entiendo bien qué gente se define como antiespiecista. Bueno, entendo que a pregunta vai porque o discurso animalista, o antiespecista, o vegano, que fala da alimentación sustentable excluindo os produtos derivados da gandería ecolóxica. Se non entendí mal. Hombre, yo no tengo mucha relación, sí, conozco a algunos veganos, pero yo creo que nadie puede pensar que utilizar la miel como alimento sea algo negativo. Evidentemente, pues hay ciertos consumos de carne que pueden ser excesivos, que pueden ser patológicos, y yo respeto totalmente el que... Pero no sé, me parece un poquito, yo creo que al final el equilibrio está precisamente en intentar hacer entender a la gente que el modelo de tolerancia es posible. Yo veo perfectamente que alguien no quiera comer miel, pero que queramos prohibírselo a los demás me parece un poquito fuerte, ¿no? Porque creo que hay una posibilidad de gestión donde el daño, es decir, todas las actuaciones nuestras tienen impacto absoluto. Yo, evidentemente, defiendo la ganadería, me gusta la diversidad y me gusta comer pescado y me gusta comer carne pero me gusta muchísimo más comer verdura y me gustan mucho los garbanzos y las lentejas. Eso no quita, yo creo que no hay que ser exclusivista. Y además, ya te digo, es mucho más cómodo para los que podemos hacer de todo y que podemos disfrutar con todo. Es decir, yo creo que esos exclusivismos no van a ningún sitio. El respetar a los animales más que a las personas. Yo, por ejemplo, no sé, tenemos un problema con el tema de bienestar animal ahora. Yo personalmente, es mi actitud, creo que a quien primero debes respetar cuando entras en una ganadería, en el caso mío de vacas de leche, es al ganadero. Porque el ganadero es donde empieza todo. Detrás de él están las vacas, y las vacas existen porque él tiene una actividad que entiende que es de una manera o de otra, con más o menor intensidad, con más o menor criterio, pero al final yo creo que somos nosotros las personas, nos debemos relacionar con las personas. Poner los animales delante o poner incluso las plantas, yo creo que los árboles se pueden cortar. Evidentemente lo que no se pueden cortar para muchas de las cosas que hoy se cortan. Pero yo creo que en un momento dado la producción es sostenible y por eso en la diapositiva avanzaba el concepto de gestión. Lo que no podemos es implicar yo lo que creo es no contraponer un modelo a otro, decir lo vuestro está mal. Yo, por ejemplo, una palabra que odio estos días es la palabra derogar. A mí me gustaría decir lo que has hecho no es convincente,
vamos a hacer una cosa mucho mejor. Eso me parece más positivo. Yo creo que la agroecología, la alternativa que da... Yo, por ejemplo, cuando llegué el otro día a hablar a Pierre Rabhi de los 14 campanarios, a mí me tocó mucho porque realmente lo que habla es de cooperación. Y yo creo que los organismos multiparticipados al final son mucho más fuertes. O sea, es verdad que el capital es fuerte, es verdad que todo lo demás es fuerte, pero creo que hay alternativas. Y las alternativas están en qué queremos hacer nosotros que no nos gusta que está pasando. Y yo creo que cada uno... No podemos exigir a todo el mundo que piense como nosotros y que todo el mundo haga lo que nosotros queremos que haga. Yo creo que lo que hay que incentivar y motivar con el ejemplo es decir, yo hago las cosas así y creo que esto es bueno para todos, no solo para mí, sino para mi entorno, para mi entorno cercano y a largo plazo para todo el mundo. Yo creo que ese es el pensamiento que a mí me encaja más, ¿no? Ya te digo que conociendo un poquito tanto la ganadería, a la cual yo creo respeto porque respetas a las personas que la ejercen, evidentemente respetas mucho más a aquella gente que la ejerce con unos fines, con unos objetivos y con una práctica mucho más respetuosa hacia todo su entorno, ¿vale? Entonces, ya te digo yo, la gente que no respeta la explotación de los animales, ya te digo, yo creo que los animales son animales, las personas son personas y yo creo que nosotros tenemos que ejercer nuestro papel, no somos un animal más. A nosotros, por suerte o por desgracia, la evolución de hace 4 millones en adelante, parte debido al cambio climático, nos ha ido a bajar de los árboles, ¿no? A los ancestros nuestros, pues nos ha puesto en una situación y nosotros sencillamente tenemos que cumplir nuestro papel. No podemos pedirle a una vaca lo que nosotros no somos capaces de hacer, ni la vaca va a ser mejor que nosotros en muchas cosas. No sé si contesté, Sergio, es que me voy un poco por las ramas, perdonadme. A ver, óeseme agora. Bueno, non sei se hai algún comentario máis por parte das persoas que falaron. Había unha palabra pedida por aí, sei que se mandara por escrito, pero non vexo que chegara. A verdade é que me estou un pouco perdido dentro do chat. Se alguén que levante a man, por favor, de alguma forma, non sei. Xosé, Sí. non sei se me oes. Hai unha pregunta, se queres, mentras buscas algunha cuestión máis, hai unha pregunta do control da cadea alimentaria. Sí. Que fala de canto máis industrializada, bueno, hai algunhas preguntas sobre a cadea alimentaria, unha esta que canto máis industrializada, e outra sobre as legislacións. Bueno, aí simplemente comentar, aparte que estou moi de acordo co que comentou Fachi, da convivencia entre os diferentes sistemas, cada un ten as súas características e debería haber máis extensivo, debería haber máis agroecolóxico, de acordo, pero non, eso non significa que non vexamos os lados positivos de certos logros que se conseguiron, por exemplo, e eu non o dixen, e el sí, por exemplo, na calidade do leite, hoxe en día os antibióticos están moi controlados, o que el falou, non? Aí na última diapositiva que eu puxera falábase da legislación e de como esa legislación pretende non controlar a cadea alimentaria, máis ben regular os riscos que existen pois para proteger o consumidor. Pois ben, esa legislación aí é onde hai experiencias positivas de que cando organizacións pois se xuntan, pois poden, porque toda a legislación está sometida a unha presión por grupos de interese. Entón, é certo, sí, que a gran industria alimentaria ten moito poder sobre os legisladores, directo, non? É un lobby moi forte. Entón, aí, o papel de moitas organizacións sería contrarrestar este lobby, pero non como unha polo mero feito de ir a unha guerra ou unha batalla, senón de facer valer outras visións da cadea alimentaria pois máis agroecolóxicas ou máis pensadas no local e nos circuitos curtos de comercialización. Entón, aí, moitas veces é a labor das organizacións de facer valer e de organizarse, e aí houve iniciativas que funcionaron ben, por exemplo, nos queixeiros artesáns que lograron cambiar esa legislación para que lle fora máis beneficiosa. Entón, esa tarefa sí se pode facer e hai que abordala.
Sí, a pregunta que quedou por aí colgando, que se me pasou, era de Ana María, sobre a estrategia da granxa á mesa e as palabras, como entendo que o uso das palabras que nestas estrategias, como se apropian dos termos, ou que entendo que é, non sei. Eso da granxa á mesa é un lema, unha consigna que naceu precisamente despois das vacas tolas. Cando se viu que o problema estaba na produción primaria, entón dixeron hai que facer un control integral de toda a cadea alimentaria. E é un lema que leva moitos anos aí, é un lema que non vai contra ninguén realmente, simplemente é unha realidade, hai que controlar porque todo está relacionado, ou seja, non lle vexo que a xente se apropia dese lema cada un cos seus intereses, pode ser, pero o lema en sí úsase en todos os países, farm to fork, e é un lema que é moi coñecido en seguridade alimentaria porque, bueno, é unha realidade. Ou se cada un o usa para intereses concretos xa é outra cuestión. Non sei se con eso ya claro a pregunta. Ben, mira, como xa estamos en riba da hora, que non queda nada, a ver se pode falar directamente. Podo falar, é que non me funciona a cámara do ordenador, pero non era polo tema que eu, como últimamente lle dedico así bastante tempo á PAC e á estrategia da granxa á mesa, pois para min é un tema así moi complicado das palabras e como as utilizan precisamente para convencer a xente de que a PAC vai ser moito máis verde porque temos o Pacto Verde e a estrategia da granxa á mesa. Por exemplo, na estrategia da granxa á mesa, que hai moitas asociacións ecoloxistas que dicen que, bueno, que xa estamos todos salvados porque a política agraria común ten que cumplir isto. Falan de todo o que temos que facer o sector primario, que van nos meter legislación a tutiplé, a reducción dos pesticidas, o exceso de nutrientes, a benestar animal, a resistencia aos antimicrobianos, todo moi correcto, non? E que nos dicen ao sector primario? Que imos ter moita suerte porque imos facer negocio con todo isto. Como imos facer negocio? Pois imos facer negocio co mercado do carbono, coa venta dos bonos. E que nos dicen? Bueno, que só temos un problema, que nos falta un marco regulador para certificar as absorcións de carbono baseado nunha contabilidade de carbono rigorosa e transparente que permita deseñar aos Estados membros pagos da PAC e ás empresas privadas comprar eses certificados. Pero todos tranquilos que xa está a Comisión, está neso, dentro do seu plan de acción para unha economía circular. Tamén nos venden ao sector primario que outro negocio que nos vai ser estupendo a cambio de facer todo eso é a economía circular de base biolóxica. E propóñennos, dice eso, que vai ser supoñer un negocio impresionante para os agricultores e as cooperativas. Falan de biorefinerías que producen biofertilizantes, piensos proteicos, bioenerxía, bioquímicos, investir en digestores anaeróbicos para a produción de biogás a partir de residuos da agricultura e da gandería, etc. Pero tamén, que é o que falaban antes tamén dos residuos urbanos, de outros residuos, como industria de alimentos, bebidas, augas residuais e residuos urbanos. Entón, para min é un pouco eso o das palabras, o da produción sostible, que ao final os maiores defensores efectivamente non é só son Singenta e Bayer, por exemplo. Era eso só. Vale, creo que non me expliquei, pero bueno, é igual. Chao. Ben, non sei se pode dar unha resposta a isto, porque estamos xa fora da hora, se alguén ten algo moi breve, non sei. Se non, pois lembrar... sí. Só unha cuestión. Eu creo que efectivamente hai unha apropiación das palabras e hai unha demanda da xente na sociedade porque ve as problemáticas asociadas ao modelo industrial. E eu creo que é evidente que hai problemáticas e hai problemáticas que sí que están asociados a un modelo. Por exemplo,
unha gran cantidad de animais desvinculadas da terra, moitas veces pois, é o que está detrás desas necesidades de proteína que moitas veces viaxan miles de kilómetros e deses lugares que son ampliamente deforestadas as zonas, moitas zonas para traer esa proteína para a cabana gandeira. Unha gran cantidad de animales moitas veces leva a que se teña que, concentrados que nunca salen ao aire libre, a que se teñan que utilizar unha cantidade de produtos para desparasitar ou para evitar que prolifere unha bacteria ou que haxa unha gran unha gran afectación a nivel de enfermidade desa cabana, non? Entón, eu respeto as persoas, por suposto, incluso conozo compañeiras e compañeiros cos que nos traballamos habitualmente que están moi secuestrados por ese modelo, están atados a grandes investimentos, ás veces en modelos integrados, non? No que todo ben definido por unha empresa que lles define o número de animales, o peso que tenen que ter aos 5 meses, aos 3 meses, que lle tenen que dar de comer, como tenen que desparasitalos, e moitas veces non lles queda nada de ganancias. Bueno, efectivamente, eu creo que as persoas, como non vou poder respetalas, non? Pero temos que buscar un modelo que seña bo para o medio ambiente. Non pode haber modelos que non teñan totalmente acordes co respeto ao lugar no que están instalados. Non pode ser que contaminen, e nos vemos nalgúna zona nosa, os problemas que xa está habendo de contaminación das augas, ou é que non temos un problema na Limia, ou empezamos a telo en Rodeiro e por aí. Entón, eu respeto as persoas, pero hai modelos que non valen e que temos que cambiálo para que respondan ás demandas sociais, á necesidade de produtos saudables, ao cuidado da auga, ao cuidado do solo, e isto, para min é esencial. Ben, pois ata aquí podemos chegar hoxe. Moitas grazas a todas as que participastes, tanto as poñentes como a todos os demais.